É curioso que nun concello poida gobernar un alcalde con só 5 concelleiros de 21. É realmente curioso. Pero non se podía facer nada, porque unha lei antitransfugismo impide que poidan facer unha moción de censura e tomar o poder. Nós, o BNG, sabedes que tuvemos unha escisión e quedamos sen 4 concelleiros. Sin embargo, creo que podemos presumir de ter feito unha oposición dura e contundente na rúa, ao pé dos veciños e das veciñas. Estivemos ao lado das traballadoras e dos traballadores do Concello cando foron ameazados inxustamente de despedimentos. Axudamos a dar a batalla contra unha taxa retroactiva do lixo. Axudamos aos veciños e veciñas na reivindicación de que se abra dunha santa vez un cemiterio municipal que leva 5 anos feito. Denunciamos as chapuzas, o amiguismo, a mala calidade agora das escolas deportivas e dos servizos educativos. Reivindicamos a recuperación como servicios públicos, pois, por exemplo, da xestión da auga. Denunciamos con asociacións do rural a deficiente calidade da suministración eléctrica. Promovemos no Congreso dos Deputados ou no Parlamento Galego paralizar obras de instalación de liñas de alta tensión en Coira. Propuxemos medidas relativas a que continuase, por exemplo, o Centro de Saúde nos orzamentos da Xunta de Galicia e que se fixesen as xestións para facelo. Fixemos xestións para que o Instituto do Milladoiro tivese accesos e recursos, para que non pecharan as escolas unitarias. É normal que esteamos indignados e indignadas. É normal coas políticas do PP en xeral, por certo, ben apoiadas polo PSOE no fundamental, no importante, e tamén é normal que esteamos indignados con esta situación que vivimos aquí localmente en Ames. Pero, como decía outro, estamos en guerra, hai que reflexionar. Ames merece un goberno serio, responsable, eficiente, con proxecto, que teña unha actuación de goberno previa da que poida gabarse. O BNG é un proxecto ben coñecido. Nós non nos agachamos. Nós non somos dos que decimos que non somos nin de esquerdas nin de dereitas. Nós tampouco nos agachamos detrás de supostas iniciativas cidadás que agouchan outro tipo de intereses. O BNG, Asembleas Abertas, é un proxecto esquerda e nacionalista para desenvolver concello a concello en todo o país. É un proxecto de participación activa, non só de votar, sino de implicarse nun proxecto de cambio e de transformación. É un proxecto que sabedes que funciona alá onde goberna e funcionou mentres gobernou aquí.